Volve a Facultade Ágora. A Deputación de Pontevedra ten todo listo para a segunda edición desta iniciativa formativa sobre o espazo público. A Facultade Ágora é o laboratorio de I+D+I do espacio público e debe ser concebido como eso, como un laboratorio de I+D+I do espacio público, no cal o impulsa a Deputación de Pontevedra, pero con toda a humildade e de que poidan ser aportadas distintas visións, distintas olladas de distintas persoas, distintos colectivos. Neste regreso, a facultade inclúe varios cambios que foron suxeridos polos alumnos da primeira edición. Así incrementarase a presencialidade e descentralizaránse as actividades, con 4 obradoiros noutros tantos concellos da provincia, entre eles Vilagarcía. Adquirir conocimientos a partir de casos concretos, formarse a partir de casos concretos, y constatar que la filosofía que hemos llamado filosofía ágora se está materializando. Aos obradoiros asistirán tamén os bautizados como observadores ágora. Trátase de persoal técnico que participará escoitando, achegando ideas e realizando un informe final. Que serán estas personas que como una persona más, con su mirada experta, venga desde fuera y nos haga sus aportaciones sobre lo que vamos a ver en directo en el espacio público. De estos sitios que han sido elegidos por sus buenas prácticas. Outras das novidades desta segunda edición da Facultade Ágora serán a celebración das conversas Ágora, foros de diálogo sobre o espazo público con persoeiros de referencia e o obradoiro Poliágora, pensado para xentes da Policía Local. Policías locais dos distintos concellos que no día a día, pois a veces, pois se teñen que topar pois con normativas de tráfico ou de control da seguridade urbana, pois moitas veces moi pensadas para os vehículos. Non pretendemos facer unha xornada de debate con eles, aportando unha formación cunha visión máis pensada para as persoas. Dende a Deputación explican que a Facultade Ágora supón un piar máis no compromiso do Goberno provincial cos cambios no espazo público. O espacio público, igual que calquera outra actividade humana, precisa do coñecemento, precisa da reflexión, precisa do análisis, precisa da innovación. E, polo tanto, tiñamos que crear un espacio onde o coñecemento nos permitira seguir avanzando. Na primeira edición, a Facultade Ágora formou a 125 persoas como técnicas de espazo público, un éxito que agardan repetir no regreso da iniciativa.